Os idiomas teñen vida, son vida, e por eso, por un lado, teñen dentro unha lógica a veces moi estricta, eh, como, por exemplo, Novan Chowski insistiu tanto, pero ao mesmo tempo, como son vida, son flexibles, son variantes, eh, poden a veces eh, intercambiar significados, sobre todo con notacións. E por iso convén ser conscientes das dúas cousas. cousas. Por un lado, eh, o significado, a lógica interna da frase do que estamos a dicir, e por outro unha certa liberdade na, no uso concreto e corrente eh, na vida. E, por exemplo, se decimos eses pais andan moi atafegados por mor dos fillos, todos entendemos que é unha frase positiva, mesmo cariñosa, porque ese por mor, no fondo, é por amor. Por lo tanto, entendemos todos que esses pais traballan moito porque teñen cariño aos fillos e querenos coidar ben. Se en cambio eh dicimos esses pais andan moi atafegados por culpa dos fillos, aí hai unha connotación claramente negativa. Eh seguramente esses fillos ou son moi gastadores ou non son moi moi formais ou o que sea que e comprendemos que os pais traballan demasiado, pero por culpa, é dicir, porque os fillos non están respondendo como deberían é, responder. E podemos dicir dunha maneira moito máis neutra, eses pais andan moi atafegados por causa dos fillos. Aquí aparece unha lógica máis abstracta, porque pode ser, bueno, é lóxico que os pais é, traballen e se preocupen dos fillos por causa dos fillos. Pode ser que estean motivados polos fillos, eh? estes fillos anima aos pais a que traballen, eh? Por tanto, traballan por causa dos fillos porque estes fillos son exixentes, chaman aos pais. Mesmo pode haber incluso un sentido final por causa dos fillos porque están preocupados e queren axudar aos fillos, co cal se uniría ao aspecto de por mor dos fillos. Como vemos, hai por un lado unha lógica enormemente estricta dentro de, destas frases, pero logo, eh, como dicía ao comezo, eh, na vida poden eh, mesturarse, eh, poden mesmo a veces confundirse, pero eh, eu diría que compre usar a lingua o máis conscientemente posible e, neste caso, por exemplo, procurar que aquilo que intentamos dicir eh, cesa, se corresponda verdadeiramente ca frase que neste caso estamos a empregar.